Bueno, con respecto a esa denuncia de Alternativa Galega de Esquerda, que relaciona pues a trama de a trama pública, ¿no? Con Galicia. Bueno, acabamos de registrar unhas iniciativas de petición de información, posto que en xullo deste ano, neste verán, o Sergas contratou coa empresa Cofelli, que era a empresa utilizada por esta trama para cobrar comisións, un 3%, donde actuaba o señor Granados de conseguidor, un contrato de 11 millóns de euros para cuestións de suministro energético, eficiencia energética e mantenimento de centros hospitalarios. Son 11 millóns de euros, ao concurso presentáronse tres empresas, unha quedou fora e escolleuse entre Ferroser e Cofelli sobre un prego de condicións onde as cláusulas interpretativas, que se chaman, é dicir, a subxetividade, pesaba moito. Por lo tanto, ante a gravidade do montante do contrato e a relación evidente desta empresa na trama púnica, que evadiu 250 millóns de euros, nos pedimos inmediatamente que se den explicacións sobre este contrato. Isto xa non é unha cuestión de un caso aillado. No Partido Popular xa son demasiadas as noticias, demasiadas as cousas que coñecemos como para que nos sigan engañando. Isto é unha cuestión estrutural no Partido Popular. Estamos fartos de que nos rouben os diñeiros que son de todos os cidadáns e cidadáns. Que den explicación xa e que asuman responsabilidades políticas. Non tería tempo para relatar todos os casos de corrupción onde o Partido Popular e o Partido Popular de Galicia está implicado. E, polo tanto, hai que asumir responsabilidades políticas e teñen que sair xa a falar. Que quere dicir criterios objetivos? Un pouco, pode aclarar? Bueno, no tipo de concurso que hai, que se chama cláusulas interpretativas, son cláusulas que non son objetivables tan facilmente, non? E tiñan un peso moi importante. Polo tanto, tamén creemos que aí hai unha cuestión que debe de aclarar a Xunta de Galicia, cales foron as relacións, porque non é un contrato calquera, son 11 millóns de euros que foi denunciado no seu momento pola deputada Eva Solla durante as comparecencias da Consellería de Sanidade, alertando deste tipo de contratos, e onte confirmouse, evidentemente, que esta empresa o que actuaba era por medio do señor Granados e outros dirigentes do Partido Popular para conseguir contratos deste tipo e cobrar comisións. E iso son dinheiro que sai de todos os cidadáns e que xa estamos fartos. Isto está corrupto de arriba a baixo e o Partido Popular e o señor Feijóo se negan a asumir que isto non son casos aillados, que é estrutural no seu partido e neste réxime.